Máis de 400 corredores participarán este domingo na carreira popular Mar de Boiro Memorial Pepe Buceta, unha cita xa consagrada no calendario deportivo do concello que tan só se veu interrompida os 2 últimos anos por mor da pandemia. A carreira popular Mar de Boiro Memorial Pepe Buceta, como decía Manu, pois xa ten unha identidade dentro do pobo de Boiro, xa é algo que botamos en falta os boirenses cando non se pudo celebrar, e agora neste momento que volvo a ter responsabilidades de goberno no ámbito do deporte, pois máis me satisface que despois deste parón COVID que precisamente tanto afectou o deporte do noso concello e o deporte en xeral, e en particular a esta proba que non se pudo celebrar e que levamos 2 anos sin poder ver a corredores no noso concello pois podendo disfrutar dun deporte como é o atletismo. Ademais da proba absoluta, haberá 3 carreiras para os pequenos, con saídas a partir das 11:20 da mañá dende a praza do concello. Ás 11 sairán os competidores da carreira longa, que realizarán un percorrido de 10 km por lugares emblemáticos do municipio. Empezamos tamén no centro urbano, diante do concello, aí a saída, e despois nos desplazamos todo ata o paseo marítimo, vamos polo paseo marítimo, ata a saída do paseo marítimo á altura da avenida de Barraña, despois nos imos pola Pedra da Bouza para arriba, a aldea de Teñáns, despois seguimos por Abanqueiro para a praia de Mañóns, despois aí vamos a dar a Charca, o que é o campo da Charca, do campo de fútbol do Banqueiro, a Charca, e despois desde aí iríamos pola carretera ata o cruce da Boliña. Se meten tamén pola Boliña, van sair a Avenida da Constitución, dende aí ata a Rotonda de Espiñeira, e despois baixan xa, digamos, enlazando ca Rúa Peonil ata chegar á meta que está situada, como dixen antes, na Rúa Peonil, detrás do Concello de Boiro. As inscricións permanecerán abertas ata mañá a medianoite e poden realizarse na páxina web de msports.es.